Between aging and busy lifestyles, many women struggle with maintaining their physical and mental wellness. At Aquavita Concierge Healthcare Services for Women, we can help you revitalize your health and reclaim your life. We start from within by balancing your hormones, allowing your body to achieve and maintain desired weight goals. We also specialize in peptide therapies, regenerative medicine, sexual health, and aesthetics in our state-of-the-art facilities. Feel better, look better, live better. At Aquavita, visit aquavitality.com and begin your journey today. Eloi desde A Coruña. Rama desde Coruña. Noé desde Barcelona. Isto é Nada Original, un podcast que para nós supón unha boa forma de encher horas mortas dunha tarde de domingo e esperamos que para vos tamén. Empezamos. Un tema que quería sacar eu é, bueno, algún, non sei, algún pode que dos que nos escoite pode saber ou que estamos poñendo tamén os episodios en YouTube, ¿no? Isto diría que eu hasta ahora estuve me encargando principalmente de facelo. Estamos poñendo Eloi, efectivamente. Bueno, básicamente fago un par de tonterías co vídeo, collo audio, que se vexa unha animación polo de que non seña simplemente unha imaxe estática, ¿no? Entonces, bueno, básicamente estou non subindo eu. E bueno, algún de vos tamén teredes escoitado o episodio ese de no que falamos da música, ¿no? Entonces saberedes no que falamos da nosa sintonía e da historia que hai detrás e da sorprendente popularidade que tuvo o ano pasado, porque foi o sample que utilizaron para a canción de Old Town Road, que foi a razón pola cual escollimos como sintonía en realidad. En fin, está todo explicado no capítulo 3 do podcast, pode ser? Eso, poñeremos un enlace para o que non queira. Pero bueno, básicamente confiábamos que era unha canción que éramos libres de utilizar estas cousas e creemos que seguimos sendo libres de utilizar. Ahora ben, pasou unha cousa que no YouTube está marcando os vídeos como que non poden ser monetizados. Que nos dá igual, pero a media parte que me resulta máis curiosa é que o episodio 1 non ten restriccións e o episodio 2 e o episodio 3 si a teñen. E o algoritmo de YouTube está detectando aí a canción perfectamente, Ghost, de Nine Inch Nails, pero, polo que seña no primeiro episodio, non a detecta, ou se a detecta non lle importa. Tedes algunha teoría de por que nos está pasando isto? Eu creo que non a detecta. Non é que non lle importe. Supoño que estará automatizado que se encontra calquera canción que este nunha base de datos que marque o vídeo como non monetizable. Claro, o que fixen é que non sei exactamente, foi mirar na conta de Gmail que temos asociada a conta de YouTube, a ver se nos mandara a YouTube algún tipo de correo explicándonos por que nos desmonetizara, pero eu non encontrei ninguna explicación. Non sei por que dices que nos detecta que é Ghosts, pero que non la desmonetiza ainda así. Supoño que o verá na conta de YouTube. Sí, na conta cando tes a lista dos vídeos, digamos, aparece como, pues, bueno, aparece ali restriccións de, non sei exactamente as frases que pon, ¿no? Pero basicamente, en resumen, é o que nos di, ¿no? Que hai uns vídeos nos que a idea sería hai, a ver se non sei, bueno, non me acordo exactamente onde aparecía, debe ser aquí no que chaman YouTube Studio. Vídeos literalmente pois hai unha tabla en algún momento dos vídeos do canal que pon visibilidade, pois podes ter vídeos privados, etcétera, etcétera, como pois quizás xa sabíades, públicos, ocultos, e en restriccións hai unha columna de restriccións na que pon ou ningunha como o capítulo 1. Sin embargo, no capítulo 2, no 3, realmente no draft do Cato que estuve facendo este fin de semana, pon literalmente: reclamación de derechos de autor. Este vídeo contiene material protegido por derechos de autor. Por lo tanto, el usuario que ha subido el vídeo no podrá monetizar. Entonces, dentro dos detalles pon que... Dentro dos detalles pon que efectivamente 36 goes for Nine Inch Nails.
e pon política de titular de derecho de autor monetizado en algunos territorios. El vídeo no se puede monetizar, bla, bla, bla. Ingresos de anuncios pagados al propietario de los derechos de autor. Entón, Sí. amiga, a Pero, duda viches que o que poñía en titular de los derechos de autor? En nombre de Null Corporation. el conjunto vacío se está llevando. Es una buena táctica de YouTube. Dice, el conjunto vacío se los está llevando. Bueno, como decíamos antes, eu creo que non nos importa moito, pero isto a min provócame dudas de por exemplo, sobre os dereitos de John Kyo, que foi o que fixo a base que despois utilizou como se chama? Lil Nas X para a canción. Entonces, provócame certas dudas, ¿no? Porque eu, polo que din na Wikipedia, a licencia, sin saber eu nada deste tema tampouco, os términos literalmente que pon é share non-commercial. Entón, share non-commercial, con eso entendería que YouTube nos desmonetice os vídeos. Pero o que non entendo é que John Kyo ou o Lil Nas X podan lucrarse sen pasarlle cartos basicamente a Nine Inch Nails, que foi o que entendimos que pasaba nese caso. Bueno, non sei se realmente non se está lucrando Nine Inch Nails de royalties do loop. Eu entendo que, é dicir, algo lles caerá, eu creo. Unha das cousas que comentamos, creo que naquele capítulo, fora que o seu primeiro número 1 nas listas do Billboard fora con esta canción, porque constan como compositores desta canción Atticus Ross e Trent Reznor, os componentes de Nine Inch Nails. Entón, se contan como compositores, parte dos royalties estarán recibindo. O que pasa é que bueno, non sei, eu entendo que eso vai en contra do que era a filosofía, igual non tanto do que é a filosofía do Creative Commons como tal, pero do que parecía que era o interés inicial de Nine Inch Nails, non? Que era como vamos deixar que o utilicen libremente, que os refaigan, que fagan remakes e demais. Parece que non era tanto, ou non sei, dá un pouco o feito de que estén lucrándose con él, tampouco a sensación de que non era tanto vamos respetar a libertad creativa de todos como vamos a ver si alguna destas cuela sacamos pasta de aquí, que fai no resultar menos poético. Pero sí, non sei, eu na parte que comentabas, a verdad, non diría que o dereito á autoría implique dereito a recibir cartos. Cobrar royalties. ¿Sabes? Estou seguro de quero dicir, non sei como está a nivel legal, pero eu o que tiña entendido é que nalgúns países, entre eles España, non podes renunciar á autoría de autor. Que directamente, se tú creas unha obra e a queres compartir libremente, ben chesga e dices, no, tens que cobrar e tens que dar a nosa parte. Bueno, a conclusión en calquer caso é que seguramente non nos compensa darlle moitas voltas e a petición para os nosos lectores non é que nos escoitedes en YouTube nin en ningún outro lado de momento. Entonces, danos a ver, a petición escoitarnos sí, pero en ningún lado específico, quería decir, ben visto, sí. Bueno, pues ese é o meu pequeno piece de follow-up sobre capítulos anteriores. Que bueno, nada, espero que vos resultase interesante, pero bueno, seguirei polo que, bueno, non sabía, isto descubrir en directo o vídeo que subín o borrador do capítulo 4, pues tamén está reconocido igual, como xa podestes ver. É raro que se lle colara no primeiro, a verdade. Sí, é curioso. A verdade que por certo, podemos aproveitar para mencionar que o capítulo 4 sin con isto querer decir que o teñades que escoitar en YouTube, porque non somos completamente neutrales con respecto ás plataformas, pero o vídeo é é diferente con respecto aos anteriores. Creo que nos quedou mellor, máis variado, máis con máis contenido, con máis profundidade. Estará colgado
probablemente antes que este capítulo. Dale like e subscribe. Sí, eso, dadle a like e comentad, dadle os comentarios. Campanita, todo isto. Bueno, a verdade é que agora acordeime de que en Instagram hai anos pasaron unha cousa curiosa, que é que nun colgara un vídeo dos carnavales de Foz no que había unha charanga vestidos de Stormtroopers bailando unha canción. E flagueáramo por los derechos de autor de Star Wars. A ver, brother, que estáis xente disfrazada na calle, escribinlle así, oye, por favor, Instagram people, isto é unha coña de carnaval. E dixen, vale, pois veña, quitaron. Pero sí. Que foi fácil, máis fácil do que... Foi moi fácil, aí supoño que che dará unha opción de justificarte por algún lado. Sí, que non quixen facer antes de falar con vosotros. Sí, porque entendo que tampouco, é dicir, tampouco temos dereito, nin intención, pero en principio Tú podes dicir que nosotros non nos move o diñeiro, pero que esta canción está en Creative Commons. Pero precisamente, pero se é Creative Commons de non-commercial derivative ou como se chame, igual é que parte da licencia é precisamente que non se pode facer un uso comercial dela. Entón, o raro é que poida facer despois Yankio e venda unha base utilizando ese logo. Podría pensar. O raro é que os dereitos dos nosos vídeos os teña The Null Corporation. Ei mandar moi amablemente un correo, a ver, para que nos informen, a ver se así temos deberes, a ver se nos contan algo. Básicamente, solo porque isto é un podcast e hai que ter contenido e hai que enchelo. Entonces, solo por eso manda follow up o capítulo. É máis, incluso solo por eso podemos mandar un correo amable, outro correo agresivo e ver a comparativa, a ver. Eu, como xa sabedes, eu traballo de eso, bueno, para que non saiba, creo que algún día o mencionamos, parte do meu traballo é ser soporte técnico, así que entonces, vou ser moi amable. Non queremos mandar un correo agresivo, non, nin por facer a coña de tal. No, exacto. Parece correcto. Son incapaz. Porque hai xente ao outro lado, parece bien. Neste caso habrá bots ao outro lado. Por si nun futuro as IAs dominan o mundo, somos moi pro bot. Desde este podcast. Isto non sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada original está en Podgalego. podgalego.agora.gal. Moi ben, seguinte tema. Bueno, tiñamos apuntado un tema, pero realmente non teño moi claro que é o que quero decirvos ou que non, nin cal é a conclusión que quero sacar. A partir de aquí creo que chegamos á parte do programa na que máis incluso que hasta ahora solo estamos individualmente descargando cousas que nos frustran ou nos molestan e soltando un pequeno monólogo e deixando caer a ver se a algún lle interesa ou lle aporta algo. Pero eu, escuitando o último programa que editei eu, foi o primeiro que fixemos durante o aislamiento. É dicir, o que gravamos a finales de marzo. No cual estábamos intentando, pues, en fin, pronosticar si os cambios sociales se terían futuro ou non, ou serían permanentes ou non, si a partir de agora se utilizarían máis metacrilatos nas farmacias ou nos supermercados, e si as democracias occidentales estaban en franco declive, cousas das cuales temos moito conocimiento, unha opinión autorizada, e despois de editarnos durante 3 horas, despois de editar o que eran 3 horas de conversación, no que acabaron sendo, non sei se 50 minutos de condensado, realmente acabei moi harto de nosotros explicándonos cousas, inventándonos, en fin, non sei, de cuñadeando, en definitiva, cuñadeando, sin ter nin puñetera idea. Hai unha cousa que creo que tomamos como bandeira detrás da cual enorgullecernos, que é que somos moi periquitos. Escuitamos podcast, aprendemos cousas, e despois contámonolas aínda que non peñan moito a conto.
contámonolas, aínda que non nos interesen a todos, sabe? Eu aprendín o de, por exemplo, o de que a nosa sintonía pois era o de que a canción original na cual estaba basada o éxito de Lil Nas X era unha canción de Nine Inch Nails e puxenona de sintonía para poder explicárvolo, porque aprenderon a cousa. Eu mentalmente son un chapón de colegio destes que se levantaba na silla para poder poñer o dedo máis alto para que a profesora o mirase a él para poder contestar él, e como mentalmente sigo sendo ese neno, pois eu fixen todas as maniobras posibles para poder contarvos esta historia porque me parecía moi boa. Eso para min é ser pedante, se queredes, un mansplainer, se queredes, un periquito, en definición gloriosa da Adriana. Eu enorgullézome deso. E como son, tampouco podo ser de outra maneira. Hai veces que digamos que ten facetas negativas, como por exemplo que non son capaz de non recomendarlle podcast aos meus amigos, aínda que sei que non nos van a usar e que incluso é contraproducente porque os van a acabar odiando, pero é como son, é caigome simpático sendo así. Ahora, eso é moi fácil confundir eso con acabar sendo o cuñado que opina de todo e sabe de todo e de todo ten unha opinión que tens que escuitar porque xa vai decir sí ou sí. Dame medo que caigamos nesa deriva. Dame a sensación, ou deu unha sensación editando o podcast aquel, que estábamos caendo nesa deriva. Xa está, este era o meu... Bueno, esta era unha, e a outra vertiente é que unha cosa que me dice moito Adriana é que se te das conta é trampa. Entonces, si explicitas que tú non eres a clase de persona que solta rollos e que eso, que si dices, no, eu que non son un cuñado, eu non fago isto, entonces estás caendo o sea, estás sendo un cuñado de outra maneira distinta, estás facendo trampas. Entonces, apetecíamos comentárvolo e a vez pareceme que é traicionarme a mí mismo comentárvolo. Estou dividido, non sei que facer. Ao mellor isto non serve para nada. Non teño ningún tipo de conclusión definitiva nin de maior profundidade que a esta. Eu creo que a pouco que se nos escoite, e digo escoite na vida real ou no podcast, pois a xente un pouco sabe máis ou menos por de que colleamos, como que di, nesta línea, ¿no? De entre comillas, pues sacar temas a veces, non sei se oscuros ou que sacamos dun podcast de alguma maneira, ¿no? Ao final é inevitable non acabar mínimamente opinando deses temas, ¿no? De feito, o mero feito de contalo e resumilo, resumir ao final é opinar de alguma maneira, ¿no? Porque te estás sintetizando a obra original, ¿no? Porque por moito que lle pidamos á xente que escoite o original, ao final acabamos resumindo e contando a xente esas cousas que escoitamos, ¿no? E resumir, de alguma maneira, estamos dando opinión. Resumindo, que iramos ou non, moitas veces estamos cuñadeando, ¿no? Entonces, creo que un pouco que se nos escoitase, por unha parte, no podcast e na vida real, que nos conoza, non se sorprende de alguma maneira que chegamos aí, ¿no? Eso por unha parte. Entonces, moitos saben a donde viñeron, de alguma maneira, ¿no? Además de que algúns dos nosos ointes pues, son directamente xente que nos conoce. Pero eu teño que decir agora, indo ao concreto do episodio, a mí non me deu moito a sensación, porque de feito agora vou tirar de pedante, pero non sei se escoitastes, pero eu voume comparar con un episodio que basicamente foi moi similar, ainda que os puntos concretos non eran os mismos. O episodio especial coronavirus de Conversation with Tyler, non sei se escoitastes. No. Pero basicamente fixeron o mismo que fixemos nosotros. Empezaron a sacar temas de esto o coronavirus vai no cambiar ou non? Pois eu penso que ti sí, tal. Eu, sinceramente, vale que esa xente que falaba ali son opinadores profesionales. De alguma maneira, non? E teñen un bagaje moito máis alto que nosotros de cara a que a xente os siga ou siga a súa opinión. Pero eu vexo un cambio moi grande
sobre todo no nivel de certeza coa que nosotros falamos. Sabes? Escoitalo... No, que bon, vaya, que eu creo que é bon, o sea, é saludable sempre pola nosa claramente parte. que nosotros creo que falamos con un nivel de certeza e sempre dicindo, a ver, isto de alguma maneira é entretenimiento, a min pareceme que isto é así e despois xa miraremos se me equivocamos, pero normalmente a xente que en internet se lle trata de cuñado ou tertulianas profesionales ou opinadores profesionales ou Tyler Cowen, que por outra parte é unha persona que respeto moito, fala con un nivel de certeza moi superior. E iso é bon pa cando acertas, é malo pa cando te equivocas, realmente. Eu indo o episodio, que falamos aí a cachiños tamén algunha vez de dudas que tiñas coa edición, esas cousas, a mí non me deu a sensación de que fose... de que estuvésemos facendo cátedra de ninguna maneira, non? Bueno, a mí dá má sensación de que somos o suficientemente cuidadosos coa maneira na que nos expresamos como para que non pareza que estamos sentando cátedra. Claro. Pero nunca a intención que temos ningún dos tres é de vir aquí a explicarlle nada a naide. Claro. Isto é entretenimiento puro. Sí, é entretenimiento para nosotros, pero Sí. pero non sei, non me sentí incómodo máis que nada porque despois, por exemplo, revisei hai unha entrevista que mencionamos bastante no mundo de Swances a Timothy Carton Ash e despois reviseina e realmente o resumen que fixen dela foi completamente eu diría completamente mal feito, resumín partes que, é dicir, tiña máis importancia a contestacións que realmente non eran o foco central da entrevista, pero alguén podería pensar tamén foi un resumen sesgado, en certa maneira foi, non? Porque todo resumen ten sesgo. Consciente ou inconscientemente, pero... Claro, inconscientemente, as cousas nas que me fixeime porque son temas nos que me interesaban máis que outros nos cuales pasei máis por encima porque non me preocupaban tanto, que seña. O sesgo existe. Sí. Pero incluso desa maneira tan relativamente aséptica que tuvamos de sacar os temas, que foi como eu escuitei esta conversación e por eso sacamos o tema, que ao final parecía que o fío conductor da nosa conversación foi eso, incluso eso pues non acaba de ser todo aséptico e obxectivo que realmente debería, en todo está a nosa opinión e despois acabamos dando opinións de todo e chegou un momento no que derivamos e non derivamos porque se nos quentase a boca, senón máis ben todo o contrario. Eu creo que foi como por ir tendo que rellenar cousas e acabamos dicindo que non, en fin, que non sabíamos se a democracia española era unha democracia e que non estaba moi claro se en Corea do Sur era unha democracia ou era pertenecía todo a Samsung, que eso creo que editei. Sí. Porque non sei se vos acordades, pero houve un momento no que eu dixen, bueno, que dunha maneira moi razonable e perfectamente con todos os matices que queirades, con moitas dúbidas e sin pretender sentar cátedra, pero eu dixen que en Corea do Sur era unha cleptocracia dominada por Samsung. eu esta mañá non eu é creo só que está para... sendo moito máis duro agora con Corea e con Samsung que no capítulo. Eu esta mañá censurei a Rama nun grupo de WhatsApp precisamente con esto. Sí. Chameille a Corea do Sur Samsung Land. A ver, eu nese punto en concreto, unha vez máis, creo que se notaba claramente, unha vez máis, que non estabas, digamos, criticando ni intentando tirar abaixo o réxime de Corea do Sur, sino que estabas dicindo, estamos falando aquí desde o profundo desconocimiento dun país tan lonxano como é Corea do Sur para nosotros. E desde a improvisación, que é un fracaso absoluto. Nosotros poñémonos a gravar, gravamos a lugar vez e o que saliu. E hai veces que pensas, joder, podíamos non ter preparado un pouco antes e demais historias, pero isto evidentemente é un hobby que facemos os domingos pola tarde e que xa preparamos suficiente porque... A mí, se me permites, Noé, o medo de alguma maneira non comparto ese medo que tes. Eu cando últimamente nas redes sociales o que veo neste mundo de
de influencers e creadores de opinión e creadores de contenido, estas cousas, unha cousa que me molesta cada vez máis é as dúbidas de sobre se eses sesgos veñen por cartos, basicamente. Que creo que, de alguma maneira, neste caso está claro que no, porque nosotros non sacamos cartos de nada desto, ni sacaremos... Como xa explicamos moitas veces. No, pero nosos vídeos. Creo que xa levamos unhas cuantas... Non sei, por lo menos creo que con Rama sí que falei por separado, ¿no? Por exemplo, un par de polémicas con algún divulgador científico que tiña intereses... bueno, creo que se pode decir. Como é mi pediatra... É Débora García Breixo, non? No, é Lucía mi pediatra. Lucía mi pediatra tamén é unha divulgadora, non sei que non recordo exactamente, non vou mencionar aquí pero houbo críticas, digamos, ao seu conflito de intereses que podía ter. Un par de actuacións que fixo, creo que patrocinadas por algunha marca de alcohol, se non recordo mal. Pero bueno, en xeral, polémicas nas que vou entrar, tampouco pretendo criticar a Raquel, ¿no? A Lucía, perdón. Raquel non sei que é. Tampouco pretendes criticar. En principio tampouco pretendo criticar ninguna Raquel. Pero ¿no? creo que con Débora tamén pasa, con Débora autora de como se chama o libro? Se le escapan as vitaminas ou algo así. Sí, se escapan as vitaminas. Bueno, tamén creo que é unha conocida química, divulgadora, influencer, non sei como tal, ¿no? Eu, sinceramente, cada vez que a vexo ahora é unha persona coa que teño dudas de... Por exemplo, unha serie de artículos que sacou sobre a conveniencia ou non para o medio ambiente do uso das bolsas de plástico ou non. Por exemplo, eu, sinceramente, leín de maneira moi escéptica eses artículos pensando que había intereses detrás. Intereses económicos de alguén que lle pagou para opinar claramente nun tema que é moi difícil e que pode ter toda a razón do mundo. Eu, a verdad, leínos con dudas de son a súa opinión ou son a súa opinión porque hai unha marca detrás que lle interesa que teña esas opinións. Ou, por cambiar un pouco de sector, por exemplo, non son capaz de ler un tuit de Rayo sen pensar... Como é? Juan Ramón Rayo. Juan Ramón Rayo, sí. Sí, non son capaz de ler un tuit sin pensar que hai xente que lle este pagando detrás por tuitear. Que non teño cero información, por suposto, ni cero sospeita que non hai ninguna parte, pero basicamente ahora vivo nun mundo no que cada persona que ten máis de X seguidores penso que hai que lle está pasando detrás, e seguramente hasta que lle vexa as declaracións da renta desa xente nunca máis me volverei fiar completamente. Ese é o medo que eu teño de se nosotros nos convertimos en eso, esa xente que se non lle miras a IRPF non sabes se a súa opinión podes perder o medo, Eloi. Quer dicir, o argumento que lle iba a dar a Noé agora é que directamente o que podamos decir ou deixar de decir aquí pouca importancia ten, quer dicir, 20 reproduccións, como moito. Sí. Tirando moito para arriba. Eso por supuesto, ¿no? Sí, evidentemente, pero eso tamén é, en primeiro lugar, é susceptible de cambiar. É susceptible de cambiar, correcto. Igual de repente nos volvemos aquí virales por alguna... igual nos censura Corea do Sur e de repente... Temos un montón de visitas desde Corea do Norte. Novo capítulo, CC Samsung, CC Débora, CC Rayo, CC Lucía mi pediatra. Non sei, xa vos digo, eu estou tranquilo, non é polo que me contas, e por eso que dixen agora tamén estou moi tranquilo porque está tan lonxe, pero bueno, comentábamos digamos algo que non me gusta de opinadores profesionales, basicamente, que non o pretendo decir de maneira despectiva, pero é verdad que hai xente que ao final parte do seu negocio é opinar e crear contenido que leva en bebida a opinión e cobra por elo dunha maneira ou de outra, seña por anuncios, seña porque lle pagan un periódico, seña polo que seña, e que non saibas ao final se eses sesgos son naturales ou son dinerarios. Sí, eu desde que en algunha cuenta vexo que hai xente que dice pues, non me pagan por decir isto, pero tal. Aí é cando pensas, poño, entón paganche por decir outras cousas. Claro. Eu de feito, por exemplo, unha guía de estilo de Eloi no LinkedIn, que non sei se me seguides,
pero é unha cosa que ainda estou afinando, pero quero, de alguna maneira, separar os posts que fago que son de cousas interesantes da miña empresa, pero que se a xente os ve, mellor pa min, ¿no? Pues nova versión de non sei que programa. Pues eso, interésame que xente o mire, porque pues, supón un éxito relativo superior no meu traballo. Gustaríame separar eso de pues he escuchado este podcast que puede ser interesante para vosotros. Bueno, cambio de idioma porque en general suelo escribir en español no LinkedIn, ¿no? Pero o que me parece curioso é que utilices o LinkedIn para eso. Para cal das cousas? Para a segunda, para as cousas interesantes. Por moito que teñan un certa similaritud coa tua faceta profesional ou demais historias, eso sería a típica cousa que eu poñería no Twitter ou bueno, no meu caso en Twitter, que é a única rede social que teño. Pero deixaría... Vosotros soledesme seguir no Twitter, non sei se me ledes algunha vez no LinkedIn. Realmente poderías dicir que un pouco parte das cousas que conto son cousas que comparto tamén no Twitter, pero non sei, outras veces compartín cousas que son como máis de nicho ou sei que os meus contactos que pois eu que sei, se fago cousas de elementos finitos, o que, bueno, para quen saiba o que pois non o comparto directamente no Twitter de alguma maneira, non sei, sei que os contactos ou o 60% dos contactos que teño en LinkedIn sí que o tal, no? Ou teño compartido algún falando de podcast, creo que falamos moito aquí, teño compartido máis de un Conversations with Tyler en LinkedIn, destes que son máis de management e tal e cual, porque tamén hai xente que ao final da miña empresa e de outras que lles vai ese rollo, entonces comparto máis ali, pero bueno, moitas veces esa segunda parte que dicimos fago pensando que é unha audiencia diferente, son contactos diferentes. Pareceme un bon uso de LinkedIn, a verdad, sí, non é intentar... Non sei hasta que punto é un uso extendido, porque o LinkedIn non o utilizo como rede social na cual podes estar mirando un timeline e leas... Eu creo que a idea de LinkedIn original era esa, era ser unha rede social, un timeline e tal, e que, bueno, sempre dentro un perfil máis profesional, pero que basicamente a maioría da xente, sobre todo en España, xa usa exclusivamente para a parte profesional pura, digamos. Sí, claro, de feito, hai outra cousa que a xente... Tú utilizas o LinkedIn, Javier? Eu o único que faigo é retuitear relinquedinear o que pon a miña empresa. É que sí, o dar me gusta. A verdade é que non sei nin a me gusta lle estás dando, o que estás dando lle é recomendalo. Como exacto. Que é algo recomendar basicamente é relinquedinear. Exacto, pois eso é o que faigo. Porque a mí chegame o que di Rúsula porque o relinquedea a rama. Pero é o único que fago, Pim, pam, pim, pam. A miña experiencia que leo que comparto. Cando tiña traballo é que ao mellor unha vez ao ano me acordaba de actualizar se cambiaba o puesto ou algo polo estilo ou de poñer... Oye, pues, dentro da miña experiencia tamén pon que estuve facendo este proxecto en Francia e non menciones que tuve un accidente de traballo ali. Conozo casos de xente que efectivamente deixou o traballo, como o meu caso, é que agora pues, anda máis en LinkedIn pero buscando ofertas de traballo, etcétera. Pero xente que utilice como rede social e que pase tempo nel como paso eu en Twitter, non conozo moito, pero igual é a miña experiencia igual. Conto vos o que sei de LinkedIn tamén, se queredes, e tamén de feito casi hasta sirve tamén un pouco de segue para o rant que siguiente que tiña eu, que era un pouco, bueno, de feito un pouco en concreto no LinkedIn, ¿no? Pero LinkedIn en sí, pues como dis ti, por suposto ten esa parte de búsqueda de traballo, esas cousas, e de que a xente está a tope, un currículum virtual, se queredes, indexable, esas cousas, ¿no? Eso por unha parte. Ahora ben, eu ahora vou cuñadear tamén un pouco, pero diría que sobre todo desde que o GDPR, desde que se controlan os máis mails, estas cousas, e que hai que ser máis serio con ese tipo de envíos masivos, pois LinkedIn convertese nunha alternativa para facer chegar a moitos contactos o que ti lles queres facer chegar.
Eso por unha parte, eu diría que se aumenta eso, pues de maneira relativa está matando esa outra parte de red social de temas profesionales que podría ser interesante, ¿no? Que como di Rama, como dixes ti, ¿no? Que hai ben pouco, ¿no? Eu, sinceramente, a maior parte dos meus compañeiros o único que fan é pues eso, relinkedear o que lle interesa a empresa. O cual a min pareceme horrible, por outra parte, porque entón ao final de verdad, de alguna maneira, é como simplemente nós reaccionando a presión social ou presión empresarial. Que por a outra parte, se todo o mundo sabe, non pasa nada, ¿no? Porque basicamente, pues eu agora relinkedineo, cando me cambie de empresa, relinkedineo o que diga a miña nova empresa. Pero claro, se eso é así, o que non vale é que me digan que a miña marca personal é moi importante, que o que teño LinkedIn tal cual, porque é Vox Populi que é todo mentira o que hai dentro. E son todo intereses personales, ¿no? Entonces, pues bueno, de alguma maneira esa pelea fútil que teño eu para manter a miña personalidade ali, de alguma maneira. Porque eu, se non me preocupo dos tablón ou como se chame o timeline de LinkedIn, é porque sei que se meu primo retuitea algo, relinkea algo, vai ser publicidade da súa empresa, etcétera, etcétera. Hai moi bons exemplos de xente que relinkedinea cousas da súa empresa que poden ser, como que decía antes, no? Pois, eu que sei, eu podo contar tamén o exemplo, no? De que era intereses da miña empresa, pero que eu relativamente me sinto orgulloso, pois pois compartín un par de vídeos que fixemos en concreto de demostracións que fixemos recientemente, basicamente, non? Unha cousa pequena, pero dicir, oe, a verdade é que creo que este programa é a bomba, que sinceramente eu penso, non? Pero evidentemente a xente que o lea ten que saber que eu estou sesgado. Pero eso non significa que eu non poda dicir isto. Pasa que a mí o que me gustaría que a xente, pois, que non, pois eso, que é difícil, que vos vou dicir. Sí. É como estar facendo un pouco jardinería de un cultivo a largo plazo no LinkedIn. É como coller un fragmento un prado e ponerte a cultivar nel algo. É complicado ao principio, pero oye, como xa che dixen outras cousas, encomiable esforzo, razonable, e ojalá que a xente utilizase máis como utilizas tú, e desa maneira pues tería máis, pero bueno, sería máis fácil o teu, pero digamos que unha batalla un pouco seguramente perdida, por outra parte. Además, unha señal que podría ser boa, pero outro día, por exemplo, compartín unha cousa, no? Apeteceume, porque a realidade é que hai un par de programas de software libre que a mí me dan a vida no meu traballo. E dixen que, pois, igual que lle comparto isto dos programas da miña empresa, pois tamén vou dicir estes programas, usadeos, por favor, publicitade e un aplauso para a comunidade que os desarrolla, etcétera, etcétera. Bueno, recomendou eso xente que está na mista línea de contactos, pero que sei que nin lle vai estes programas, porque non usan, porque se dedican a outra cousa totalmente diferente, pero claro, danlle a like, como quen di, por decir, oye Eloi, yo te doy a like, ya me darás tu like cuando lo miro. ¿Sabes? Pero es que entonces sentíme todavía peor. Deo ya like para que tú valoras, o sea, ¿cómo se dice? Valorase positivamente, non cale a certificase esas súas cualidades. Sí, algo así, digo. Bueno, peor todavía. Pero bueno, a todo isto, que ainda nin comencei, o que vos quería comentar ni sequera do LinkedIn, sobre outras redes nin sequera era isto. Eso é o estado do LinkedIn antes do coronavirus. Desde que chegou o coronavirus, pois de repente nin sequera valía para ese uso o LinkedIn, porque encheuse de xente de mira a miña empresa, mira a miña empresa cantas máscaras imprimimos en 3D. No meu nicho de contactos era mira cantas máscaras imprimimos, mira cantas simulacións de mentira
facemos de xente estornudando, simulacións de fluidos que parecían super complicadas, pero basicamente son colorines, darlle facer o mínimo sin nada detrás. Que se di no meu mundo garbage in, garbage out. Para simplemente sacar colorines e que parezca científico. Como é evidente que non ten ni idea alguén que se dedica a modelización, pois poderás facer un modelo ben, pero non tes parámetros para facer, ¿no? Exacto, a xente puxose a facer e as marcas directamente, individuales, hobbyists, de todo, pero de repente encheuse totalmente. Entón non servía nin para o segundo e non servía nin para o primeiro o LinkedIn. Pero de verdade chegou un punto que empezaron a salir artículos da comunidade dicindo, por favor, deixade de facer simulacións de mierda, que isto o que fai é o contrario, quítanos credibilidade a comunidade de simuladores. Xa compartino con vosotros un día a raíz dun tuit tamén que soltou Somos Post-PC, que é un home que non sei como se chama, pero eu teño explicado un par de entrevistas, se fala así de tecnoloxía e tal e cual, e el estaba farto de como o seu timeline de Twitter se convertira en gráficos de coronavirus, previsións a dentro de 2 semanas, de xente que non sabía nada de epidemiología, nin casi de visualización de datos. Estaba un pouco tamén queimado de alguma maneira de en que se convertira o seu Twitter, igual que eu estaba en que se convertira o meu timeline de LinkedIn. Ese é o meu round. Non sei se vosotros estades queimados con como cambiou algunha das vosas redes sociales en tempos de coronavirus tamén ou non? Ou non notastes cambios ou vos afectou pouco? Bueno, evidentemente sí. É curioso porque tú como tes un uso máis profesional, ou esa é a sensación que me dá de todas as redes sociales, non só do LinkedIn, senón posiblemente tamén de Twitter, claro, tú o que detectas é a vertiente de profesional, se queres, de xente que está intentando facer publicidade con máis ou menos éxito da súa labor empresarial. Eu o que detecto é que eu sigo a demasiados periodistas e a demasiados opinadores e a demasiados politólogos ou que señan, que un día son epidemiólogos, o día seguinte son economistas e o día seguinte son críticos morales sobre esa mesma política ou sobre esa mesma costumbre cando fan os do signo político contrario. Ao final, o teu é un exemplo do mismo, de que, como decía, isto vai ser un desvío un pouco grande, pero estou escutando un podcast que normalmente é de NBA, unha serie de vídeos en YouTube que normalmente é sobre a NBA, que é de The Ringer, que últimamente están falando constantemente do documental de Netflix sobre Jordan. E o tipo dixo, falamos desto porque é o único show in town, porque é o único do que se pode falar, nada, non hai nada máis que este pasando. E Twitter todos os días é o mismo, un montón de xente que dice, vale, cal é o circo que chegou xa a ciudad, vamos a poñernos a dar voltas na Noria, non, os circos non tenen Noria, vamos a saltar polo aro. Sí, vamos colgarnos do trapecio, sí. Gracias, Javier, joder. Nah. Ao final é eso. Nas redes sociales, pues, no 2008 todo o mundo era experto en inversiones inmobiliarias, na caída da bolsa. Pues, cada crisis dos migrantes todos éramos expertos en relaciones internacionales, en control de fronteras, en axuda humanitaria. Ao final opinamos do que hai da actualidade, do que se moven os tempos, e un pouco isto enlaza co que contaba antes, non é? De opinar sin saber. Sí, pero a xente que sabe moito dun tema, tamén, canto máis sabes, máis dudas, e canto máis dudas, menos opinas. Entonces, os que realmente saben, os que realmente deberían estar aí explicando cousas, pois están con unha bata de laboratorio investigando, bueno, suerte temos que algún se dedica tamén á divulgación. Claro, a outra cuestión é que o que dice Eloi de que haya empresas que fan
que fan mascarillas e que queren sacar vídeos de que están facendo mascarillas ou máscaras protectoras, pues oye, non me parece mal en absoluto, non? No. Parece... Pareceme un pouco peor facer simulaciones de mentira. Para decir, mira que... Pero incluso, bueno, non sei, é que incluso eso, dices tú, bueno, pues ao final, se o teu traballo é levar as redes sociales a unha empresa ou parte do teu traballo, porque a mellor non estamos falando de empresas enormes que teñan alguén que se dedique exclusivamente a eso, a relacións públicas, pero alguén cuya descripción laboral está, pues, levar as relacións públicas da empresa, pues bueno, non sei, é dicir, entendo que o faiga. Tamén entendo que se eres o 10º en facelo e encima o teu modelo, a xente que o fixo, que o terá que saber, che dice, oye, non é particularmente bon, queda bonito nas fotos, pero non programas moito del, pois tamén está en facer o teu traballo ben, pois non sacalo, sobre todo se non é original e se non ten mérito. Pero eu tampouco vou queixarme de alguén que faiga mal o seu traballo ou que faiga o seu traballo dunha maneira incompetente. Oye, cada un fai o que pode. A ver, a min non me molesta que colguen o que queiran o que lles manda a empresa, tal. Nin que se ateñan ao tema de actualidade, porque ao final é o que manda, pois, as tendencias e tal. Se todo o mundo... Vamos a ver, estamos dentro dunha pandemia da maior desde hai un siglo e ao final isto é un monotema inevitable. O sea, é dicir, é algo que non viviu unha cousa igual a nosa generación, quizá nin a dos nosos pais. Entonces, a ver, é algo que ten que reflejarse en todas partes, tanto na vida pública, nas redes sociales, en todas partes. Isto é algo que trascende. Que vos está traendo alegría a este confinamiento, axudándovos a resistir durante estes xa 50 e pico días de aislamiento social? Pues empezo se queredes, a verdade que... Tú podes empezar porque os teus son os máis complicados de entender. Sí, no, igual as miñas notas... Bueno, como as miñas notas son un pouco crípticas... Como xa é Lore no podcast, xa podemos aclarar, Eloi ten unha maneira de poñelle nombres crípticos aos seus proxectos personales para que resulten máis interesantes. A política que utiliza as notas que temos en común para preparar o podcast é similar. El poñe cousas que non nos deixan de todo claro de que narices está falando, pero a verdade é que nos chaman a atención o suficiente como para que lle preguntemos, que igual é unha boa maneira de asegurarse de que o tratamos no podcast. Eu fago sin querer, pero é verdad que reconozco que as miñas notas que poño no documento ese de traballo que temos son un pouco crípticas. Entonces, sobre isto que falamos de que nos mantén entretido, eu esta vez puxen IFTT e puxen Wikipedia as Twitter. Que, por outra parte, non di nada, ¿no? Entonces, di moi pouca información. Podemos facer o que xa é unha traducción do podcast, que é intentar descifrar a Eloi entre meu primo e eu. E FTT temos os dos claro, if this then that. Faltaxe unha T, non? Sí. Faltame unha T. O millón non é eso, cuidado, o millón é que hai trampa. Vale. Eso. Vale, entonces, if this then that, non? If this then that, para que non o conoza, é unha página web, un servicio online, se queredes, onde un basicamente se registra e pode conectar distintos servicios, redes sociais, etcétera, que dos que seña propietario / usuario, ¿no? Entonces, un exemplo moi típico, por exemplo, moi típico para min, que sería, pero bueno, primeiro vou dar un exemplo, a lo mellor un pouco máis de redes sociales máis famosas, de alguma maneira, ¿no? Eu non uso desta maneira, pero podría facer que todas as fotos que lle dé like no Instagram, por exemplo, publicalas no Twitter, ¿no? Entonces, esta página web, de alguma maneira, detecta
que o teu usuario deulle a like no Instagram e automáticamente, por supuesto, previamente se ti lle daches permiso, publica por ti no Twitter esa foto, ¿no? Eso sería un exemplo de if this, then that. Pero bueno, é simplemente un exemplo, ¿no? E a verdade que estuve argallando bastante co isto, entón estuve entretenido. Ainda que ao final tampouco saquei moitas cousas. Pero bueno, estuve entretenido conectando sobre todo o que todo isto empezou porque, digamos, eu antes usaba moito o Pocket. O Pocket é un servicio que antigamente chamábase Reddit Later, que basicamente era para guardar links para ler para despois, ¿no? Como o seu nome indica. Deixeino de usar un pouco, en parte porque o que me gustaría guardar non era só artículos, ¿no? Sino que tamén me gustaría guardar vídeos, o Pocket, ou outros enlaces, podcast, e non me cubría todo isto, ¿no? Entonces paseime a outro servicio que se chama Raindrop, pero tamén o tiña un pouco abandonado porque era un pouco máis, ou resultoume un pouco máis complicado andar guardando os tweets, ou guardando os fíos, ou guardar os podcasts de maneira separada. Entonces provei o If This Then That para utilizar a partir do que saco en Twitter, do que saco dali, do que saco dalo, intentar ter isto un pouquiño máis gestionado, e ter no Raindrop isto. Empezando así, pois xa dixen, pois vou conectar o Raindrop e o que está na carpetiña de artículos vou no meter no Pocket. Vou a ver que máis servicios hai. E dixen, teño o Reddit sen utilizar. Pois empecé cousas, incluso hasta mezclei algunha empresarial, vin que tamén funcionaba coa Wikipedia, entón empecé a investigar, ¿no? Puxen ali unha destas e basicamente estuve probando servicios. Desde logo, cheguei a sitios moi sorprendentes, ainda que pouco interesantes, seguramente, para todo o mundo, pero empecé a buscar, cada vez que sale algo no Twitter, cada vez que algo no Reddit de palabras relacionadas cos programas cos que traballo eu, ou co nombre da empresa, que me chegase unha notificación ao teléfono. Isto petoume o teléfono totalmente, porque, bueno, eu traballo para unha empresa que se chama Alter, pero Alter é moitas outras cousas. Sí, é unha chegoume editorial, unha revista, unha librería en Barcelona. É o personaje do Assassin's Creed. Tamén. Que eso é do que está internet cheo. Sí, hostia, que además sacaron un Assassin's novo esta semana. Ni me enterei porque basicamente tuve esa regla na que non podía utilizar, non tiña acceso ao seu móvil. Bueno, esa tuve na que apagar rapidamente. Entón, basicamente estuve perdendo tempo con eso, estuve entreténdome. E de feito, atopei, bueno, de feito, cheguei ao segundo punto, que é Wikipedia as Twitter. Eu teño a aplicación da Wikipedia no móvil. E bueno, máis dunha vez pode ter configurada así para ter unhas tags, tengo a sección de tal día como hoxe, palabra do día, ou tendencias, estas cousas, ¿no? Entonces, por unha parte, co If This Then That, mandei unha regla que é os artículos que se estén editando moito, que me chegase tamén unha notificación ou un mail de resumen ou link. E por outra parte, directamente na aplicación da Wikipedia... Os artículos en general ou os artículos que tuvesen que ver co teu ou algo por estilo? No. En este caso, en general. A lo loco. Temas candentes. Temas candentes. Entonces, pero era unha maneira de ter temas candentes, pensei que iba a chegar a outro tipo de sitios, ¿no? Pensei que me iba a chegar, como que en di, pues Kim Jong-un, ese tipo de cousas, ¿no? Sí, temas polémicos. Temas polémicos. Sí. Esto non me funcionou tan ben, entonces tampouco creas que o recomendo. E estou esperando que o haxa para a Wikipedia en español, que todavía non hai, pero basicamente estáme chegando moito de xente de estadounidense que non conozo. De biografías de xente semi-desconocida que están incorporando agora ou... Son xente desconocida para min, tampouco investiguei moito. O que sí que eso deixeno aí un pouco de lado, pero estou esperando, quizás a Wikipedia en español pode ser máis interesante cando o poñan. Teño pendiente pedir que incorporen o servicio. Chámame a atención, porque eso sí que intuitivamente un tería máis ou menos claro cales serían os... Eu, por cierto, non o faría, nin de coña, porque intuitivamente pensaría que os temas os temas de Wikipedia máis editados pues serían probablemente, digamos, biografía de Pablo Iglesias ou a de Kim Jong-un ou algo por estilo, estarían constantemente cunha guerra de moderadores de isto voucho tumbar, isto non o podes poñer porque tal,
unha pelea de publicidade ou de agitprop dentro da Wikipedia. Entonces, a mí eso daríame medo poñelo. Pero eu creo que a Wikipedia rapidamente banea ese tipo de perfiles, ¿no? Sí. Eso despois ten máis repercusión despois no Twitter, se Cortajarena pide unha tortilla que na Wikipedia en sí. Eso eu creo que chapante moi rápido. Pode ser. Entonces, claro, pues eu que pensaría sería que ese sería o que te encontrarías con esos os artículos candentes, que serían eses. Xa vos digo, non bichei moito, pero basicamente eu tiña unhas esperanzas un pouco máis elevadas, pero ao final atopeime con cousas pouco interesantes. Entonces, darelle outra oportunidade cando consiga facelo na Wikipedia en español, a ver se que os temas me interesan máis. Pero o que sí que estou facendo, pode ser que me quede como costumbre en xeral, é que a aplicación da Wikipedia ten unha cousa de tendencias que entendo que é o que está buscando a xente. E a parte interesante porque podes ter as tendencias da Wikipedia en español, da Wikipedia en galego, da Wikipedia en italiano ou da Wikipedia en inglés. Estos días, por exemplo, o de Kim Jong-un salía aí a tope. Hai unhas semanas salía moitísimo, que deime sorprendido con isto e parece moi interesante tamén. A Casa de Papel era tendencia super alta na Wikipedia, non só na española, na Wikipedia a nivel mundial, ¿no? A nivel mundial. Bueno, xa vos digo, sí, teño 4, teño a de italiano, que me quedou ali de cando fun a Italia fai un par de anos, a inglesa, a galega e a española, e a Casa de Papel estaba arriba, e despois Najwa Nimri, Alba Flores estaban top, pero nas tendencias de non só a de Wikipedia española, que eso me sorprendeume. E despois hai certa variabilidade por países, ¿no? Pois eso, por exemplo, pois o 25 de abril, que creo que é unha efeméride da liberación italiana, se non recordo mal. Pois tamén, pois eso estaba... O 25 de abril é o aniversario de Belachao, non? Non leín o artículo, ¿no? Pero, digamos, utilizar as tendencias da Wikipedia como que é o que está en lugar das tendencias de Twitter. Se tuveras as portuguesas ou brasileiras tamén saldría a revolución dos cravos, dos claveles. A portuguesa tamén a teño e tamén saliu, é verdad. Vale. O 25 de abril é a festa de la liberazione, a salida definitiva dos fascistas en 1945 de Italia. Vale, entón non digo nada. Xa vos digo, esta última, todas esas peleas que hiciste en DAT non recomendo ninguna, pero entretúveme, pero sí recomendo, desde logo son moi fan da Wikipedia, como algún xa sabedes, da aplicación da Wikipedia tamén son fan, e en concreto das tendencias, e creo que non sei, as tendencias do Twitter non me gusta nada, nin as personalizadas nin as non personalizadas. En general non me gusta ir mirar nelas, ni no uso, pero sin embargo as de Wikipedia creo que teñen un filtro de ruido maior, creo que sí que son interesantes. A mí a verdade que me chamaría a atención si a ver a lista esta que dixeche de o montón de biografías de xente americana que non conocías de nada, que estaban editando ou que eran uns temas candentes no momento para ver que tiñan en común e por que se estaban editando tanto a lista de mortos por coronavirus. A ti non te provoca curiosidade? No, pero non creo que eso vayan a poñer na Wikipedia. No, a fecha cando morre alguén edita, no de, oye, pois morreu Sí, ao mellor é simplemente unha lista de un montón de celebridades. Podo traer de deberes se queredes, pero xa vos digo, para o meu uso personal non me quedou non sei se deberes, pero si tes un correo, mándame a lista a ver cargallo un pouco, a ver que tenen en común, a ver se que todos morreron a veces. Claro, eu acórdome do día que morreu Michael Jackson, que encontrei, vino en Twitter e ao momento xa estaba na Wikipedia actualizado. Sí. O sea, quero dicir, actualízase moi rápido a morte de algunha persona famosa. Sí. Pero bueno, así para concluir, eso diría que foi o máis destacable do meu entretenimiento reciente. Me parece máis interesante. Aí tes un título llamativo e curioso que mereceu a pena, que ao final estou de acordo en que a diferencia do proxecto Morfeo neste caso detrás do título curioso había algo que me chamaba a atención. Correcto, sí.
Pois eu que estuve esta semana traigo dúas cousas que me entretuveron este fin de semana, porque o viernes foi festivo, entón estuve un día máis. Unha foi a serie de Devs, está en HBO, que me puxeme a ver onte, vin 4 capítulos do tirón e hoxe igual a acabo. Porque me enganchou moito. É unha serie bastante ben feita, moi entretenida, moi adictiva. Así un rollo, pues, son ambientada nun futuro reciente, non moi distante. Son programadores dunha empresa de Silicon Valley que se dedica a computación cuántica e a simulaciones e tal. Bueno, é un rollo tipo Black Mirror, pero tamén ten moitos elementos de thriller e de misterio. Simulacións dos estornudos e o coronavirus. Como, se ha escrito un crimen, pero en simulación, básicamente. Pero son capítulos independientes ou... No, é unha serie con un fío argumental. Non podes ver un suelto. Bueno, además non podes ver un suelto porque te quedas ca intriga de como sigues. No, está moi... Eso, recomendo a quen teña HBO ou que na queira baixar ilegalmente, ten todo o meu beneplácito. Bueno, baixala mellor non. Nada, ademais tamén esta tarde estuve lendo un libro que teño aquí. O sea, unha vez que falamos cada cámara, poño, que Algorithms to Live By, que o subtítulo do libro é The Computer Science of Human Decisions, que, bueno, é un libro sobre ciencia da computación e como se aplicarían eses algoritmos que explican a casos da vida real. Por exemplo, que algoritmo deberías utilizar para buscar aparcamiento cando vas a un sitio moi concurrido, como cando poñerte a ordenar a estantería ou cando no. Pero bueno, hubo un estes que puxen hoxe puxenos ahora mismo porque os acabo de ler. Entonces, vamos a ver como se busca aparcamiento nun lugar moi concurrido. Pois basicamente o algoritmo que seguiría sería buscar aparcamiento se o encontro aparcar. Pero a ver se vou por onde vai. Antes de chegar, si che merece a pena pararte, claro, é no capítulo que fala de... Vou sacar o índice, porque non... Mentras busca Rama o índice, pregunto vos. Por onde crees que vai? Por ese sitio, iba xusto. De feito, ibas a preguntar, vosotros non tedes... Optimal stopping. Vosotros non tedes cerca da vosa casa un sitio onde dai pa diante... se está libre, collédelo. No, eu teño garaxe. Eu tamén. Bueno, pero... eu isto non decidín un algoritmo, pero basicamente en algún momento da miña vida decidín, dixe, penso que todos os días que eu veña, se aquí hai aparcamiento, non me arriesgo a que máis pa diante non o haxa. Isto vivo nunha calle de carril único. Entonces a duda é a canta distancia aparcas do objetivo do lugar ao que vas ir, a canta distancia aparcas ou a cal che merece a pena seguir tirando para se encontrar outro mellor, non? Sí. A ver, ao final ese non é o mellor dos exemplos porque faltache información. Por exemplo, se vas a un evento non vas saber exactamente canta xente vai a ir ou cantos van a ir en coche. Pero úsano como explicación do que é a teoría matemática que hai detrás. No, está moi entretenido porque tamén trata... interesante. Sí, fala de da xente que desarrollou eses algoritmos, un pouco a súa biografía e tal. No, Sona interesante, pero sona que non me dixeche onde teño que aparcar. Tú aparca no garaxe, joder. Bueno, se vou para a casa sí, pero se vou da casa a outro lado, estás facendo mala publicidade ao libro. Eu te vou polo vendo o libro, non por min. Que eu xa me amañarei. O libro foi un bestseller, xa non fai falta moito publicidade. que Brian Christian e Tom Griffiths nos fagan publicidade ao ordenado original. Viñanos mellor.
xa nos dirás, Rama, se te pasas a aplicar algún dos algoritmos. Se te dá información que podes utilizar no teu día a día, claro. Sí, por exemplo, de como organizar o escritorio na mesa do traballo, basicamente, sí, porque basicamente era o que xa facía. Eso trampa. Tes unha pila de cousas pendientes, basicamente o orden no que tes que entregar algo, o que teña máis prisa por entregarse e o que tes que ter arriba de todo. E despois ponderalo con cata importancia ten. Sí, non sona revolucionario, verdad? No, a ver. Son cousas, quer dizer, hai veces que collen un exemplo que non é moi aplicable, traen un algoritmo para escoller cando tes que... Como escoller con quen te vas a casar. Poste a quedar con xente e cando... Ese é o secretary problem, verdad? Exacto. Estás todo o tempo, sí. busca e sin comprometerte con nada. E te faz un muestreo e dice, vale, este é o nivel que hai no mercado. Pois sigo buscando e o siguiente que encontre que supere o umbral, pois xa lle pido. Ese era o... Sí, esto comentei además... en un par de citas e levei un bofetón. Non é unha broma, evidentemente isto gardeimo, papi. Isto gardeino para falar con os amigos. Hai un número de... O 37%. Si queres, si tú poste unha fecha no tempo, dice, quero estar casado en tal fecha, pois vale, é daqui a 3 anos. Pois pode estar un ano inteiro buscando, o sea, quero estar comprometido en 3 2022. Anos. Exacto, pois empezo agora a quedar con todo o que se mova, sin comprometerme con nada, para facer o muestreo. E despois, cando teño o muestreo, pues, dice que con un 37%, a seguinte xa sería a seguinte opción millor xa sería unha boa elección. Eso, perdonado o disclaimer, o nombre non lle puxen eu. Está así na Wikipedia. O nombre é moito mellor, o exemplo é moito mellor chamarlle o problema do secretario que chamarlle o problema da moza coa que casarse, as cousas como son. Sí, bueno, o problema do secretario era como un paisano escollía a unha secretaria nos anos 50, pero no libro trátano exactamente con ese ejemplo, pero para buscarse un ejemplo que todo non todo máis machista, bueno. No, isto é aplicable, isto realmente o nombre é machista, pero isto é aplicable para unha muller no Tinder. Claro. Eu contei yo a unha amiga de voz que anda buscando. Moi ben feito. Bueno, contanos tú que nos traes esta semana. Vale, o meu non nos vai dar para entendernos moito máis. Eu estou escuitando desde que empezou o coronavirus. Xa sei que temos falado de que vamos a intentar falar especificamente de podcasts especiales pola coronavirus ou pola pandemia, pero a verdade é que eu isto tiño escollido de antes de que falásemos eso, e tampouco teño outra cousa que se me ocurra, así que o que me está entretendo esta semana pois é Phoebe Reads a Mystery, que é un podcast de Phoebe Judge, da que xa falamos unhas cuantas veces, produtora dos podcasts Criminal e This Is Love, que é unha muller que ten boa voz, lee ben, cando escuitas, ten unha voz radiofónica. Entonces, ahora que empezou a pandemia, pois o que fai é ler un capítulo de un libro de misterio, dunha novela de detectives antigua, ao día, e nada, de momento leu un capítulo de un libro, o sea, un libro de Hercule Poirot, e despois leuse Os abusos dos Baskerville, e agora estáse lendo a The Moonstone, que creo que se chama en galego A Pedra Lunar, de Wilkie Collins, que é probablemente a primeira novela detectivesca da historia. Nada, a un capítulo ou a 2 capítulos por día, máis ou menos lee
20 minutos, media hora, e pouco a pouco, non ten nin efectos sonoros, nin publicidade, nin nada polo estilo, é simplemente ela lendo. Sencillo, e está ben, e agradecese. YouTube reconoce dereitos de autor neso? Non creo, supoño que os libros que escolleu xa foron xa son antigos porque xa leva moito tempo morta a xente e están fora de copyright. O que me está costando moito é que evidentemente Wikipedia as moviespoiler.com son novelas tan conocidas que a trama está explicadísima na Wikipedia. Francamente, a un capítulo por día estáme costando non spoilear máis, porque especialmente a Pedra Lunar creo que son 40 capítulos, ainda me queda un mes de que acabo de ver a Boa da Muller. Non creo que aguante sin saber quen rouba o diamante. Pues, eu, por exemplo, suscribínme, non escoitei nada, e cando xa había un pool bastante gordo de capítulos, cando xa acabara a novela de Agatha Christie, escoitei má inteira en 2 ou 3 días. Parece razonable, parece a mellor maneira de facer. Pero bueno, isto é un pouco, pues tamén eu creo que destos que teñen que falar. É razonable, pero está violando totalmente o espírito de Phoebe ao facelo, porque dice, ela claramente o publicita como un capítulo por día. Sí, para que te entreteñas un pouco todos os días, pero bueno, é máis razonable que facer o que fai eu, que normalmente poñermo para dormir, porque a muller coa súa voz radiofónica faime dormir como unha pedra, e despois escuitalo outra vez ao día seguinte para ir seguindo a trama. E despois mirar na Wikipedia como acabou o libro para non ter que seguir a trama. Entón é máis razonable o teu. How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings.